con outro grupo, Grupo Volta e Dalle, son de Mondariz, foron alumnos de Carlos do Viso, hai moitísimo tempo, cando ainda éramos máis novos, alumnos meus tamén. Van tocar unha foliada muñeira, composición de Tomás Blanco, fala dos muiños e da importancia que tiveron da situación de abandono que sufren na actualidade. Para min é un grupo moi especial porque aparte de ser iso, foron alumnos bueno, teño moito cariño porque eran desde que eran cativiños tamén, e hai algo que me gusta moitísimo, que teñen dúas canzonas, entón eu sei que a Antón lle vai gustar moito un grupo con dúas canzonas, que o pasedes ben e disfrutade tamén con os anteriores.